Boas, moitos de vos preguntádesme como son, se teño unha vida normal, aínda que sexa youtuber, que fago no meu tempo libre, que me gusta, que non me gusta... Por iso este vídeo está dedicado a 5 cousas que nunca contéis sobre min, que nunca contéis sobre Robert Boyd. Número 1. Fago o que quero e o que me gusta. Gústame sair, ir ao cine, cear por aí, escoitar música, xogar ao tenis e tamén estar comigo mesmo e escoitarme. Sí, sí, en plan zen. Número 2. Gústame dar a miña opinión. Creo que por iso comecei a facer estes vídeos. Ponto o que sinto, as cousas que me acontecen... E créeme, aprendín a dar a miña opinión sen montar leas. Ás veces, as miñas opinións non lle gustan ao todo mundo. Menos ei. Por iso, nos meus primeiros vídeos deronme por todos lados. É normal. As miñas opinións non lle gustan ao todo mundo. Mas tamén é verdade que non empreguei as mellores palabras. En o número 3, outra cosa que tampouco me presta nada. Impoñer as miñas decisións ou as miñas opinión á xente. Eu tomo as miñas propias decisións e respeto as dos demais. Teño as cousas claras e elixo as cousas que me gustan. Por iso, moléstame que me agoníen para facer cosas que non me apetece. Onte, por exemplo, pasoume. Saín e dixeronme que fumase. Que se fumaba ia parecer maior, que ia ligar máis, que así era máis guai... Parvadas. Se fumas, o único que pasa é que fumas. Pero segues a ser o mismo Robert Boyd de sempre, pero con menos aude. Ese é porque te deixas levar con menos personalidade. Número 4. Gústame coñecer xente que fai cousas diferentes. Ora os meus colegas de internet, ora a miña familia... ou xente de clase. Gústame escoitarlos. É moi importante escoitar. Escoitar. Cada persoa te os seus gustos. Algún partillos e outros non. Como me pasa cos meus colegas, que están no número 5 das cousas que nunca contei. Os meus colegas son very important para mí. Somos moi diferentes, iso sí. Cando nos xuntamos, gústanos moito decidir onde imos a ir. Gústanos estilos de música totalmente diferentes. Ao final, pusémonos de acordo de cada día imos a un sitio distinto. Nunca vos falei dos meus colegas, ou das cousas que me gustan, cousas que elixo e que din como son. Xa sabedes un pouco máis de min. Agora, toca vos a vos contarme o que elixides. Tédelo claro? Deica!